Bueno, cal é a tua análise do partido de hoxe? Boas noites. Pois, bueno, a verdade que é unha pena non en segunda, cando te pos por diante, non conseguir sacar nada positivo, pero bueno, sabemos que temos que mellorar moitas cousas e bueno, quedarse co positivo que fixemos e bueno, a partir de mañá analizar todas as cousas que fixemos mal e mellorar, porque non nos queda outra. Ao final, os primeiros partidos notase que aí a xente non está ao tono 100% que temos que estar e bueno, creo que son complicadas, por eso que é importante sumar, sobre todo na casa, contra rivales directos, pero bueno, xa che digo, non hai que sacar o positivo e traballar xa desde mañá para o próximo partido. Bueno, para ti, cales foron as claves da derrota? Bueno, quizá o gol ese que nos meten xusto casi antes do descanso fixonos un pouco de dano, despois sí que teñen un par de accións eles e algunha nós e bueno, ao final decídese por unha acción a balón parado, un penalti, bueno, pouco se pode facer ante eso e nada, felicitar ao rival que bueno, creo que tamén fixe un bo partido e nada, a seguir. Bueno, moito desgaste físico, como remataches o partido, tendo en conta que era o primeiro da Liga, man? Sí, bueno, bastante ben, a verdade, sobre todo os primeiros 70-80 minutos encontreme moi ben e bueno, xa te digo, nunca estás ao 100% nas primeiras jornadas de Liga, pero bueno, isto sirve tamén para coller fondo, para coller físico e bueno, sobre todo eso, non recuperar a toda a xente que teñamos un pouco tocada e que temos que estar todos, que somos un bo equipo e nada, a traballar. Que pena desa oportunidade, non tan clara, que podía ser o 2-0 e podía cambiar moitísimo o partido. Sí, pero bueno, como vin que había aí un pouco de lío e tal entre Bernabé, non sei se foi Ángel ou Juanpe, non sei quen foi, bueno, quedamos o balón un pouco en bote, medio me axudo ca man e xa aí psicológicamente xa sei que ainda que a meta non me van a dar, pero bueno, intento metela e bueno, non pudo ser para conseguir o 2-0, que era unha xogada importante, pero bueno, hai que seguir. Como foi ter a Rubén Albés no banquillo visitante? Pois, sinceramente, como a outro, non calquera, porque ao final tes un cariño especial, pero bueno, sin máis, ao final cando estás aí no campo non te fijas en quen está no banquillo contrario, só te fijas no noso para ver se en algún momento o noso míster ten que corregir algo, pero xa che digo, desexo o mellor tanto a él como a seu corpo técnico e ojalá lle vaya moi ben. Que tal o primeiro partido sen os tres capitáns? Bueno, ao principio da temporada, sobre todo, raro, ao final non ter a Carlos Fernando Iri no día a día, sobre todo, os primeiros días de pretemporada que bueno, sempre axudan moito, pero bueno, son a lei do fútbol, non? Uns veñen, outros se van, o deles queda aí pa a historia do club. Por sorte temos a Carlos tamén aí de enlace, que creo que é unha posición que nos vai a vir moi ben a nivel vestuario, a nivel colectivo e creo que vai ser unha cousa importante e nada, xa che digo, asumir o cambio e nada máis.